Benvidos a este espazo da Fundación TIC no que participan os nosos alumnos da Escola de Imaxe e Son. Abrimos portada coa nova edición do Campus de Emprendemento Sostible co que se poderán beneficiar 120 emprendedores das reservas da biosfera. Ampliamos de seguida toda a información sobre este programa de Deputación que xa ten aberto o prazo de inscripción. Antes vemos outros asuntos da semana no sumario. Comezamos. Arrancou a campaña con megafonía polas rúas da cidade para chamar os lucenses a manifestarse o próximo 26 de xuño por la dotación dos servizos de radioterapia, medicina nuclear e hemodinámica 24 horas dos que aínda carece o ULA. Lucenses e visitantes poderán gozar de máis de 200 actividades no Ar de Lucus que deu comezo esta tarde. O Centrado organizou esta semana obradoiros de complementos e vestiario romano e castrexo. Fademur e Gadi súmanse á campaña de apoio popular á candidatura da Ribeira Sacra Ben Mundial que impulsa a Deputación coa colaboración del Progreso. Alumnos e bolseiros da TIC realizan un vídeo musical para recadar fondos para Saúl, un neno lucense cun problema psicomotor que lle impide camiñar. Unha innovadora estrategia publicitaria do alumnado da Escola de Imaxe e Son desperta curiosidade e sorpresa dos lucenses no casco histórico de Lugo. Se ten unha idea ou está pensando en emprender nas reservas da biosfera Terras do Miño e os Ancares, pode anotarse desde xa na segunda edición do Campus de Emprendemento Sostible da Deputación de Lugo. Nesta ocasión, o programa ofrece 6 talleres formativos totalmente gratuitos en grupos de 20 e con asesoramento personalizado. En total, 120 lucenses poderán beneficiarse deste programa no que 7 participantes da pasada edición puxeron a andar os seus negocios. Falamos cun deles. De camiño ao Colmenar, podemos ver aquí a actividade que teñen hoxe as abellas, veñen aquí a beber. En plena reserva da biosfera Terras do Miño, Sofía decidiu voar alto e facer realidade un soño, montar esta empresa apícola. Un paso que deu cunha socia tras recibir asesoramento personalizado no Campus de Emprendemento Sostible da Deputación. Que che axuda a ir transformando unha ilusión en un proxecto real. Están empezando, pero as esperanzas de futuro son moitas. Non está cuberta a demanda de mel en Galicia, aquí se pode producir unha mel de calidade, nós sempre aspiramos a ir aprendendo, somos novatas no temas dúas, e entonces o noso obxectivo é produción de calidade. Polo de agora teñen en activo 15 colmeas das que non só elas saen beneficiadas. Hai toda unha industria ao redor do mel. Outro exemplo, esta é Tania, unha enxeñeira en paro que puxo a andar a consultoría civil PK3 tras participar no campus. Nos ayudó a detectar cuáles podrían ser nuestros posibles clientes, cómo podíamos diferenciarnos del resto de las empresas de nuestro sector, cómo podíamos vender nuestros servicios y aparte pues también de todos los trámites y legalidades que hay que seguir al hacer obras o instalaciones en terreno protegido. Porque o mal tempo boa cara e polo de agora nela traballan 2 persoas. A vicepresidenta segunda da Deputación e a deputada en Medio Ambiente avanzaron nunha visita á sede da firma, unha das 7 creadas o ano pasado, a nova edición que arrincará con 6 talleres en 2 modalidades, segundo o perfil do emprendedor. 3 obradoiros serán para este grupo de xente que ten ganas de emprender pero que non ten a mellor idea materializada e outros 3 obradoiros para xente que xa ten a idea máis definida, ten claro o que quere facer, ten claro en que quere emprender e ten claro pois a súa idea. Lle falta pois os conocimientos a mellor máis legales. O campus desenvolverase en Lugo e en Cervantes e inclúe visitas a empresas consolidadas, así como titorías personalizadas para pôr en marcha as ideas emprendedoras tras rematar a formación. Xa se pode realizar a inscripción online na web da Deputación ou chamando o teléfono que aparece na pantalla. Continúa con éxito a campaña de apoio popular en prol da declaración da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. Co apoio do Progreso, a empresa Gadisa e Fademur, a que pertencen 12.000 mulleres rurais de Galicia, presentaban esta semana en Rivas de Sil as súas propostas de colaboración. A implicación da cidadanía, institucións e empresas é fundamental para que o Ministerio de Educación, Cultura e Deporte presente a proposta ante a UNESCO. Dende outubro, a campaña itinerante que promove a Deputación percorre os 13 concellos lugueses que pertencen á Ribeira Sacra, recollendo firmas e ofrecendo toda a información.
A Ribeira Sacra segue a sumar apoios. O autobús que promove a candidatura a Patrimonio da Humanidade chegou a Ribas de Sil, onde incorporou novas adhesións. Es una satisfacción para el progreso y para todos los que estamos aquí, pues que hoy se unan FEDAMUR y Gadis, que son una asociación importantísima de las mujeres rurales y una de las empresas más señeras de Galicia y de España. O enclave elixido para anuncialo foi a praia fluvial de San Clodio. O Concello de Ribas do Sil está volcado nesta tarea e aporta o pequeno grau de area que pode supoñer este paisaxe que temos aquí e esta recreativa. Agradecer ao Diario Progreso e a empresa Gadis e a Diputación de Lugo que se haxan acordado de Ribas do Sil para facer esta promoción. As mulleres rurais acadarán firmas en toda Galicia a través das 74 asociacións de FADEMUR dentro da súa campaña Son de Campo. Nos entendemos que a Ribeira Sacra representa ese modelo do medio rural no que nos gusta vivir e o que defendemos para vivir, ese modelo de pequenas vilas e aldeas onde a xente vive en perfecta armonía co entorno, onde aproveita además as cousas boas que lle dá este entorno para as súas producións agrícolas e ganadeiras, onde hai moita sintonía ademais co medio ambiente, coa sostenibilidade. Os libros oficiais da UNESCO están xa nos 51 supermercados de Gadis en Lugo e Ourense para a recollida de firmas. Estamos comprometidos tanto con la provincia de Lugo, la provincia de Ourense y, como no, con la Ribeira Sacra, dentro de nuestra política de responsabilidad social corporativa, apoyando a las comunidades donde trabajamos. A riqueza da Ribeira Sacra fana merecedora da declaración de ben mundial, pero é que, ademais... E a humanidade merece tamén ter un patrimonio como é o da Ribeira Sacra. O seu paisaxe, a súa cultura, a súa arquitectura, a súa riqueza medioambiental, a caza, a pesca, os produtos típicos desta zona, fundamentalmente o viño, pero non só o viño, o aceite, as cereixas, que agora estamos na magnífica época das cereixas, en definitiva, unha riqueza que queremos compartir. Son máis de 10.000 as persoas que por agora deixaron xa constancia do seu compromiso coa Ribeira Sacra. A plataforma cidadá en defensa da implantación dos servicios pendentes no Hospital Lucus Augusti iniciaron as movilizacións para convocar a cidadanía á manifestación que preparan para o próximo día 26 deste mes de xuño. A primeira das accións da plataforma, formada por 200 colectivos da provincia, é a campaña con megafonía polas promesas incumpridas que dende esta semana percorre as rúas da cidade e que se levará por toda a provincia. O advertiron, se non se cumprían prazos tirarían de hemeroteca e farían soar nas rúas promesas do presidente da Xunta alto e claro. Incluímos novos servizos, como a medicina nuclear, a hemodinámica ou a radioterapia, cuxos equipamentos licitaremos este trimestre. É a palabra que o presidente da Xunta deu o día que se inaugurou o hospital. Entonces, nosotros única e exclusivamente pedimos que cumpla a súa palabra. Daqueles 3 meses dos que falou o presidente da Xunta no ano 2011, pasaron 3 anos. E agora nos din que esperemos outros 3 anos máis. Membros da Plataforma Cidadá en Defensa polos Servizos Sanitarios puxeron en marcha esta semana a campaña con megafonía que reproducirá esta melodía pola cidade e concellos que así o demanden. O colectivo conta cos permisos do Concello Lucense. Vamos a estar no casco histórico de Lugo porque temos permiso para elo. Vamos a estar por todas as rúas da cidade 2-3 horas pola mañán, 2 ou 3 horas pola tarde. Insisto, vamos a salir a todos os concellos da provincia de Lugo. Ademais da megafonía repartirán 6.000 folletos como este para chamar a participación da cidadanía a gran manifestación que o colectivo convocará o próximo 26 de xuño na capital. Vamos a estar defendendo esta causa hasta que se faga realidade, o que nos queremos. Porque hai mucha gente que a La Coruña non se puede desplazar e encima van tempranísimo, gente moi maior. E entonces, bueno, yo estoy totalmente de acuerdo, vamos, he firmado por esto. Reclaman, ademais, a eliminación das enmendas presentadas polo Goberno da Xunta a unha iniciativa que sumou máis de 40.000 sinaturas cidadás e que foi aprobada por unanimidade no Parlamento galego por todos os grupos políticos. O Partido Popular presenta unha emenda que prácticamente cambia todo o sentido do que nos pedíamos. É unha emenda na que non se garantiza de que os servizos se van a prestar no ULA,
É unha emenda na que non se garantiza de que os servizos se van a prestar na rede pública e na sanidade pública. É unha emenda na que se nos aplica unha retroactividade dunha lei que, bueno, non entendo como unha lei se pode aplicar cunha retroactividade. Non ten perdón, é iso. A verdade, eu firmei por San Froilán xa, coincidindo nas festas, e ademais é que isto é obligatorio, isto xa non ten perdón, vamos. Porque son moitos os motivos que nos están vendendo un hospital que é pionero en Lugo, pionero en Galicia, pionero en España, en Europa, e que ten carencia duns servicios básicos, fundamentales e básicos. Entonces, por dignidade, porque o teñen todos menos nós, queremos que os servicios esteñan en Lugo. E moitas as voces que se puxeron ao lado da iniciativa legislativa popular. A Deputación aprobou mocións a favor da implantación inmediata destes servizos no ULA. Para aqueles que aínda non o saiban, cousa pouco probable, chegou o Ardelucus e con el infinidade de preparativos para sair ás rúas perfectamente caracterizados de romanos ou castrexos. Artesáns do Centro de Artesanía e Deseño saíron á rúa ata hoxe mesmo para axudar a confeccionar os traxes a todos aqueles que o quixeron. Se como a Laura e a súa nai aínda lle faltan os últimos retoques para o Ardelucus, vamos a ver si nos echan una mano. Y la verdad es que muy bien, nos están ayudando a cortar y luego pues terminar nosotros. Como a elas, os artesáns do Centro de Artesanía e Deseño axudaron a todos os interesados nos obradoiros que o centro sacou á Praza de San Marcos. Coller as tesoiras e decidir o corte son as dúbidas máis comúns entre os primeiros lucenses que se achegaron a esta carpa. A la hora de cortar no tienen mucha idea de patronaje, luego para coser, bueno, cada uno se busca la vida más o menos como puede, pero para cortar sí que hay bastantes peticiones. Telas e, sobre todo, moito interese son os ingredientes necesarios para facer un bo traxe. Iso sí, o último retoque é totalmente persoal. El último toque que ya es el personal, a ver cómo queda, pero el trabajo aquí la verdad es que muy bien. Pero non hai traxe perfecto sin complemento perfecto. Este lucense teno claro. Bueno, pues lo leí en el periódico que había unos talleres de complementos, sobre todo es lo que me interesa, y le venía a preguntar a la chica para hacer una corona de flores para la niña, para el Ardelucus. Pola súa parte, os artesáns coinciden, unha iniciativa de éxito. Pues la verdad es que está viniendo bastante gente y bien, de momento desde que llegamos tuvimos gente, sí. Hay mucho interés, ya bueno, llevamos toda la tarde con unas cuantas personas que han venido a hacer preguntas y eso. Éxito que concluirá esta fin de semana nesta nova edición do Ardelucus e o que todo apunta tamén contribuirá ao bo tempo. Romanos e castrexos xa invaden a estas horas as rúas de Lugo, Lucus Augusti. A 13ª edición do Ardelucus desenvolverase desde hoxe ata o domingo con máis de 200 actividades, das que 70 son novas con respecto ás edicións anteriores, aínda que se seguen mantendo as clásicas. Dentro das novidades destaca a constitución dun grupo de vestais ou un desfile con preto de 800 participantes das diferentes tropas e asociacións que marcharán en torno á muralla romana. Outra das principais novidades é o comezo da festa que será por primeira vez no barrio da Ponte coa representación da entrada das lexións romanas ao mando do xeral Caio Antistio o Vello e as tropas castrexas. Tamén estarán 21 gladiadores romanos de Bérgamo, Sars e Micandi, que por segunda vez visitan Lugo e que interactuarán cos visitantes durante as súas loitas polas rúas. Por primeira vez tamén haberá un grupo de vestais que estarán vixiando o lume sagrado e que estará situado na Praza do Campo Castelo e onde se organizarán diferentes actividades. 60 veciños de núcleos rurais de Láncara xa contan con novas dotacións públicas. A Deputación financiou na súa totalidade obras de mellora en Vilaleo, Toirán, Outeiro e Villadiga e a rehabilitación do antigo Colexio de San Miguel de Monseiro, aforrando 30.000 euros ao Concello. Foron os veciños os encargados de contratar as obras co orzamento da Deputación, autónomos e pequenas empresas da zona, contribuindo así ao mantemento de postos de traballo en Lugo. O segundo Congreso de Cultura Digital e Redes Sociais en Lugo 14, organizado pola Deputación, pechou as súas portas coa entrega dos premios cos que se recoñecen iniciativas, persoas e organizacións da provincia polo bo uso de Internet, as novas tecnoloxías e redes sociais. Entre o medio cento de candidaturas presentadas este ano, os galardoados foron Mi Pequeño Vestidor, Karma Yoga e Meditación, Cool Films Galicia e Vamos a Vidas. O encontro foi seguido en San Marcos por unhas 250 persoas, ás que se sumaron varios centos a través das redes sociais e da retransmisión en streaming realizada polos profesionais e bolseiros da Fundación TIC. O hashtag en Lugo foi na primeira xornada do Congreso Trending Topic a nivel español.
O prazo para solicitar axudas á recuperación de terras abandonadas xa está aberto. Ata o 2 de agosto, particulares e colectivos interesados poderán presentar as peticións que se concederán en setembro. As axudas concederánse a quen realmente viva e traballe no campo, xa que os beneficiarios deberán xustificar coa declaración da renda que o 50% dos seus ingresos procede da actividade agropecuaria. Os requisitos, documentación requirida e procedemento para formalizar as solicitudes poden consultarse na páxina web da Deputación www.deputacionlugo.org na área de cooperación e asistencia aos concellos. O proxecto Dinamízate, co que a Deputación pretende mellorar a competitividade das micropymes e autónomos de Lugo, ampliou o seu prazo da inscripción ata o 20 de xuño. O obxectivo deste programa é brindar asesoramento ás empresas na identificación e implantación de boas prácticas existentes no mercado e así mellorar o seu rendemento. Poden presentarse as axudas todas aquelas micropymes e autónomos ubicados en Lugo, que estean interesados en recibir servizos de asesoramento enfocados en impulsar os seus negocios. O vindeiro fin de semana o Fibes volverá a ocupar balcóns e espazos públicos do casco histórico de Lugo por segundo ano consecutivo. A iniciativa pioneira en Galicia naceu o ano pasado na Escola de Imaxe e Son. O Fibes é un festival multidisciplinar que aproveita espazos emblemáticos para realizar espectáculos de rúa, concertos e representacións teatrais para todos os públicos. Entre as principais novidades deste ano atópase o encontro itinerante Fibes de Vespas. Un equipo de alumnos e bolseiros baixo a supervisión de profesionais da TIC realizarán a grabación íntegra do Fibes 2014. A Fundación TIC sumouse á campaña solidaria Camiñando con Saúl Cancio, un neno de 5 anos que naceu cun retraso psicomotor que lle impide camiñar e que precisa terapias moi custosas. Alumnos e bolseiros da Escola de Imaxe Son participaron na grabación e edición do Lip Dab, no que Saúl e os seus compañeros de clase cantan a canción Un millón de amigos. O vídeo musical difundirase a través das redes sociais. A iniciativa partiu dos pais do Colexio María Auxiliadora onde estuda Saúl. Caminan con Saúl cara aos platos da Fundación TIC. Arredor das cámaras seguiron con moita atención as indicacións dos técnicos. Todos sabían por que estaban ali. Yo soy la amiga de Saúl y voy a su cole. Estuvimos en casa todos ensayando la canción. La canción que vamos a cantar se llama Un millón de amigos. Estamos cantando por Saúl. Saúl Cancio ten 5 anos e precisa dese millón de amigos. Gracias a todos mis compañeros. Tiene un retraso psicomotor, está sin diagnóstico, tiene mucho cuadro clínico, pero no se sabe un diagnóstico en concreto. Para mí supone pues alegría por la aceptación que tiene el niño en el colegio. Con su problema, pues viendo estas iniciativas por parte de los padres y de los niños, porque participan todos mucho, pues es una alegría para nosotros, porque ya sabemos que las situaciones de estos niños con estos problemas suelen ser aislados. Saúl no, que es muy aceptado por sus compañeros, lo quieren, le ayudan y bueno, lo motivan un montón para que lo intente hacer todo él solo. Levan 3 anos xuntos no colexio. Ayuda a Saúl todos los días en clase. Estamos cantando con Saúl. Forman unha gran familia que decidiu pelexar xunta polo seu compañeiro. As terapias deste niño son caras y bueno, hemos tenido una serie de ideas para conseguir dinero, como la venta de camisetas, la venta de chapas. Este vídeo pues seguramente también ayude. Y todo lo que podamos hacer para recaudar fondos para ayudarle a la terapia y que pueda seguir adelante, pues seguiremos haciendo todo lo que podamos. Como papás de niños de su clase, poniéndonos en su piel, si hubiéramos tenido un niño con esas características, nos hubiera gustado también que nos echaran una mano. Entonces tenemos la suerte de ser una clase muy unida y que donde va uno van todos. Entonces poco a poco entre unos y otros, oye, si hacemos estas camisetas y si vendemos las camisetas para ayudar a Saúl. Unha experiencia con aporte pedagóxico. Y si a tu niño le inculcas que hay que ayudar al compañero, ese niño de mayor será solidario. Caminamos todos juntos. E a Fundación TIC colabora coa grabación do vídeo musical que realizaron os alumnos da Escola de Imaxe Son.
Estudantes da Escola de Imaxe son irromperon na Praza Maior de Lugo nunha tranquila e soleada mañá de domingo cunha innovadora estrategia de marketing de guerrilla para promover o seu centro educativo. A campaña publicitaria que sorprendeu gratamente os viandantes inclúese no programa de prácticas da Fundación TIC enfocado a espertar o espírito emprendedor do alumnado. A inspiración partiu dun anuncio da cadea de televisión americana TNT. Imos ver como se desenvolveu a montaxe. Ensayo xeral e estrea. Un ferido de bala na Praza Maior de Lugo. Azul o rojo. Azul? Despregue policial e de emerxencias. Un secuestro. E o histórico enfrontamento entre castrexos e romanos, esta vez con final feliz. ¡Quietos! Tantos años luchando, ¿por qué no nos dejamos de tonterías y fundamos una ciudad juntos? Os alumnos levaron a Escola de Imaxe e Son a rúa. Vestuario, caracterización y regiduría en localización para que los coches entren a tiempo para todo, pero bueno, en el momento de la producción estuvimos todos más o menos en todo. Estábamos intentando hacer un espectáculo sorpresa para la gente de marketing de guerrillas e yo creo que sorprendimos e gustou, vamos. Esa é unha das bases desta estrategia publicitaria nada convencional. Los que estábamos aquí en el Rastillo no esperábamos esto y la gente empezó un poco a ver una cosa como si fuera real, como si fuera una película, ¿no? Parecía muy real, la verdad, al principio estaba dudoso. Pensé, bueno, debe ser, pero después vi aparecer la ambulancia y digo, vaya, a ver si estamos viendo algo que es real, ¿no? Yo no había visto nada similar, me pareció muy original. La verdad que estuvo bien, la coreografía que han organizado muy bien y sobre todo pues eso, la gente no se lo esperaba y muy bien, la verdad. E o remate, parabéns. Estuvo muy bien. Y además lo hicieron muy bien, lo mejor que pudieron, obviamente. En Lugo que nunca se vio una cosita así, oye, que llamara un poco la atención, así, pues muy bien. Además lo hicieron bárbaro, parecía de verdad. Foron as reaccións que despertou o proxecto de fin de curso dos que se preparan para dalo todo no mundo do audiovisual. A banda de música de Lugo actuará en todos os colexios da cidade ata o 19 de xuño. A iniciativa enmárcase no programa Concertos Didácticos para chegar a cultura musical aos escolares. Pero ademais da capital, a banda ofreceu este martes o primeiro concerto no Auditorio Gustavo Freire ao que foron convidados centros educativos non pertencentes ao termo municipal. Con esta actuación que se repetirá de novo a vindeira semana, rematamos. Gocen do Ar de Lucus. Boa fin de semana, sexan felices.